Ola, moi boas. Como cada xoves damoslle a benvida a unha nova edición de Informar, un programa que esta semana comezaremos falando de novos casos de furtivismo. Esta ocasión na ría de Murosnoia, onde se ven de incautar unha embarcación con 30 kilos de berberecho. Falaremos tamén da reducción de taxas aprobada por Portos de Galicia e da celebración do Día Mundial dos Océanos. Todos estes temas e moitos máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés, chámanos o 986 744 428. Bandas organizadas que actúan como furtivos manteñen en xaque as confrarías da ría de Muros e Noia. O Servizo de Gardacostas incautou a pasada semana unha embarcación con 30 kilos de berberecho. Baixada de taxa xeralizada de Portos de Galicia que aprobou a reducción de entre o 9 e o 22%. Non beneficiará únicamente o sector productivo, senón tamén os usuarios da náutica recreativa e do tráfico de pasaxe. A Xunta de Galicia celebrou o Día Mundial dos Océanos con varias actividades a bordo da embarcación Irmáns García Nodal, un buque onde se forman profesionais de investigación a través dun convenio coa Universidade de Santiago. Os mariscadores de Noia iniciaron o 1 de xuño a vixilancia nas praias. Sen embargo, a súa presenza, unida a dos 7 vixilantes con que conta o Pósito, semella non ser suficiente para disuadir os furtivos, que actúan xa como bandas organizadas. Non é a primeira vez que actúan, xa que durante o pasado verán foron denunciados en numerosas ocasións. Neste ano xa se lles incautaron 2 embarcacións, a última no dispositivo desenvolvido esta fin de semana, no que se comisaron tamén preto de 30 kilos de berberecho. Este grupo, integrado por unha decena de persoas, actúa de xeito organizado con vixilancia por mar e terra. Sí, temos aquí unha banda xa o ano pasado organizada. O ano pasado xa nos anduveron bastante ao marisco. Este ano tamén están andando, só escollemos 3 veces, xa incautamos 2 embarcacións, bueno, ca cooperación da Xunta de Galicia dos Gardacostas, máis axúdanos a Guardia Civil tamén, e só escollemos 3 veces, bueno, pois andan seguido a elo, non? Bueno, nós tamén estamos organizados, veñen agora xa os da flote, as da pé, bueno, os 7 vigilantes que hai, bueno, estamos collendo, non? Este ano están collendo moi pouco marisco, pero, bueno, temos que estar alerta. E sobre 30 kilos de berberechos, bueno, eles estaban 3 vigilando e 2 nunha lancha cunha motora de 25 cabalos, estaban aí cerca do Freixo, na seca de Broña, e, bueno, viron a lancha, porque teñen 3 vigilantes, viron a lancha salir de Portosín a da Xunta, a do guardapescas, e empezaron a ir para o Tambres, querendo escapar, e, bueno, tiñanos 6 vigilantes por terra, nós tamén, e, bueno, viñeron coller outra lancha nosa, e ao cabo de un tempo colleronos con un capacho de berberecho e máis ca lancha, o cal a levou a Xunta cun motor, e, bueno. Esta banda é a que máis preocupa ao Pósito, xa que se ven hai algún caso illado de extracción ilegal da ameixa, ningún ten as consecuencias que provoca este grupo. Estamos a alerta, non? Destes que son os que nos dan a lata aquí en Noia, porque pois hai, bueno, algún furtivo que anda un pouquiño ollo a ameixa ou colle 2 kilos de berberecho, que non pode, pero, bueno, non son tamén tan... porque estes incluso son agresivos, non? Xa o ano pasado tivemos líos con eles, e, bueno, estamos encima deles, non? Por iso que agora collemos outra vez o venres, e, bueno, a ver se non nos deixamos a eles respirar, non?
Polo momento xa se incrementou a vixilancia nas concesións. Os mariscadores a flote realizan gardas nocturnas e os de a pé de día. Tamén os membros do Cabildo colaboran nestas tarefas. Os vigilantes xa están todo o ano, non? Pero agora, a partir do 1 de junio, pois empezaron os da flote de noite e as da pé de día. A parte os 7 vigilantes que temos, incluso o Cabildo estamos indo tamén de noite, bueno, para que collan o menos posible, non? A Confraría de Noia conta na actualidade con 7 vixilantes, 4 deles subvencionados pola Xunta. Son conscientes das dificultades económicas que atravesan todos os sectores, incluída a administración, polo que apelan á colaboración de todos os mariñeiros para manter os prezados recursos do mar. Sabemos que hai crisis, tivemos a reunión todas as cofradías que a Xunta non poden subvencionar máis, non? A nós subvencionan os 4 vixilantes, bueno, facían falta máis, pero, bueno, reconocemos que hai unha crisis aí, bueno, que hai que cooperar todos os mariñeiros, para que é un viveiro de todos, canto máis vigílenos, máis marisco vamos ter para a vindeira campaña. Nas tarefas de vixilancia, os profesionais contan co apoio do Servizo de Gardacostas e a Garda Civil. Portos de Galicia vende a aprobar unha rebaixa nas súas taxas de entre o 9 e o 22%. Esta reducción non beneficiará soamente o sector produtivo, senón tamén os usuarios da náutica recreativa e do tráfico de pasaxe. O Consello da Administración de Portos de Galicia ratificou a reducción de taxas pro ano 2014 proposta polo presidente do ente público. Esta medida ten por obxectivo incentivar a actividade económica que xeran as dársenas xestionadas pola Xunta, optimizar o seu rendemento e adecuar os custos para os usuarios ao contexto económico actual. A taxa aplicada por utilización de explanadas en réxime de concesión redúcese nun 8%. As empresas que xestionan algunha instalación portuaria en réxime de concesión veránse tamén beneficiadas cunha rebaixa do 10%, o igual que as terrazas de establecementos hostaleiros situadas en dominio público portuario. Pola súa banda, a náutica recreativa beneficiarase dunha rebaixa do 2,5% para as embarcacións deportivas, a que se lle sumará que as empresas concesionarias repercutan nos seus clientes. O aforro estimado sitúase nun 9%. Portos pretende tamén incentivar o transporte marítimo de pasaxeiros a través da reducción de taxa por embarque e desembarque, cunha bonificación de entre o 10 e o 20%. Establecendo as porcentaxes nas que se movería esta modificación, reducción de tasas para o ano 2014, estamos falando dunha baixada entre un 9 e un 20%, segundo cada un dos casos, segundo, por suposto, tamén esa aplicación conxunta de dúas tasas que xa especificamos en cada un dos casos e que, desde logo, pois sería de aplicación, por suposto, ao sector profesional, pero tamén aos usuarios de náutica recreativa ou incluso persoas que fan uso do tráfico de pasaxe. Estímase que estas reducións poden beneficiar en total a uns 10.000 usuarios de xeito directo. A celebración do Día Mundial dos Océanos volveu ratificar a aposta da Xunta de Galicia pola xestión sostenible dos recursos do medio mariño. A conselleira do Medio Rural e do Mar, Rosa Quintana, realizou unha visita ao buque Irmáns García Nodal, onde se están a formar profesionais da investigación a través dun convenio coa Universidade de Santiago. A Xunta de Galicia elixiu Vilagarcía de Arousa para celebrar o acto central do Día Mundial dos Océanos. Alí a conselleira do Medio Rural e do Mar, Rosa Quintana, realizou unha visita ao buque Irmáns García Nodal, no que se desenvolven actividades docentes e traballos de investigación científica no marco dun convenio coa Universidade de Santiago de Compostela. Seguir mantendo un mar de futuro, un mar vivo, e nada mellor que esta conxunción donde se unen os científicos e a administración para aportar os millores datos e así poder garantir tanto a actividade diaria dos pescadores que hoxe en día temos, sino tamén aportar que esta actividade poda ir aínda a máis cos resultados que estou segura que se obterán dos traballos que salgan da Universidade de Santiago a través do convenio de colaboración coa miña consellería. Rosa Quintana destacou a sema de a importancia de facer visible ante a sociedade os desafíos que afronta a administración en relación co mar, unha fonte de vida ao tempo que o principal sustento socioeconómico de Galicia. Que eu vos agradezco a todos que estedes aquí porque é moi importante que a sociedade inteira perciba no Día Mundial dos Océanos que Galicia sempre viu a vida no mar e que esta vida estamos toda a sociedade disposta a seguila mantendo e para eso non escatimaremos ningún tipo de esforzo. Por último, a titular do mar incidiu no potencial turístico deste recurso nunha comunidade como a galega, que se sitúa á cabeza de España no número de bandeiras azuís.
Os escolares das Rías Baixas non quixeron perderse a oportunidade de visitar o buque Irmáns García Nodal do Servizo de Gardacostas de Galicia na xornada de portas abertas que tivo lugar a finais da semana pasada co gallo da conmemoración do Día Mundial dos Océanos. Pois é un barco, como habíamos falado, é un barco polivalente. Estamos preparados para a inspección pesqueira, salvamento, anticontaminación e calquer cousa que poida surgir no mar. Pero a tripulación está composta normalmente de 9 tripulantes. Somos 3 no puente, 2 na máquina, 3 en cuberta e o coceñeiro, por suposto. Os de cuberta, os 2 mariñeiros que temos son buceadores tamén. A directora do Intecmar, Covadonga Salgado, e a presidenta da Autoridade Portuaria Vila García, Sagrario Franco, foron as encargadas de inaugurar estas visitas que se organizan co gallo da celebración do Día Mundial dos Océanos. Para conmemorar este día, dúcias de escolares puideron acceder a este barco atracado no Peirao do Ramal e atender as explicacións da súa tripulación. Pois o que lle contamos, máis ben é o que ven o barco, é o que pregunten e contamos un pouquiño as funcións do barco, do barco en por sí. Explicaba un pouquiño o funcionamento de todo o barco e maioritariamente o que máis lle mola é ver os equipos e os aparatos. Si damos un título, normalmente damos un título anual cando veñen, o título de Euromete, para acercalos un pouquiño ao mar. Os cativos alucinaron co equipamento desta embarcación, principalmente ca ponte de mando, onde se encontraron aparellos nunca vistos. Me enseñaron un hacha para picar as puertas y también un tipo de barco muy grande que es muy bonito y se lo agradezco mucho. Pues lo que me ha gustado más ha sido las habitaciones, las teles, el comedor, unas cosas que lanzan un hilo que son rarísimas, un ratón súper raro y esa silla. Los misiles. Cuando se lanzan, está un hilo y se engancha al otro barco. Esta xornada de portas abertas non foi só para cativos. Calquera curioso puido achegarse ata esta embarcación e realizar unha visita guiada por elas sen ter que cumprir requisito algún. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos ao 986 744 428. O proxecto Ecomar, promovido pola Confraría de Pescadores de Rianxo no marco do Grupo de Acción Costeira Ría de Arousa, está a desenvolver as súas últimas actividades. Desta volta foi unha charla sobre o funcionamento do Intecmar a cargo do seu subdirector. O Auditorio Municipal de Rianxo acolleu unha charla titulada Biotoxinas mariñas, control e consideracións xerais, impartida por Emiliano Cacho, subdirector do Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño. Un tema de máxima actualidade nestes momentos, a raíz tamén do episodio vivido hai poucas semanas coa exportación do mexillón galego a Francia, e sobre cuxos controis rondou a dúbida. Durante a súa ponencia, Emiliano Cacho explicou tamén cales son os cometidos do Intecmar. El Intecmar es el centro que tiene la administración gallega para el control e investigación de la calidad de las aguas y los organismos que se producen en ellas, fundamentalmente moluscos y otros invertebrados. Una característica que exige la legislación europea es que para producir moluscos bivalvos tienen que estar declaradas las zonas de producción. Galicia tiene una característica que es desde Ribadeo hasta La Guardia, todo ello está declarado como zona de producción. Y además conocéis desde hace año y pico 2 zonas de reinstalación también, que son distintas a las zonas de producción. Pero digamos que toda la costa gallega está declarada como zona de producción, aproximadamente son 1.195 kilómetros de todo el litoral, fundamentalmente hay el marisqueo a pie, que ocupa del orden de ahora menos, unas 4.000 personas, casi todas mujeres, y el marisqueo a flote, que vienen siendo unos 5.500 mariscadores con 2.800 embarcaciones. La producción de estas especies, que fundamentalmente son almejas, berberechos, navajas
pectínidos, la volandeira y la zamburiña, y las ostras y la vieira, como también entre los pectínidos como digamos molusco estrella, viene siendo de unas 12.500 toneladas y el valor se mueve, pues depende de unos años a otros, entre los 80 y los 90 millones de euros. Pero la gran estrella, digamos, es la que conocéis, que es el mejillón, el que se cultiva en Batea, es decir, que viene rondando en torno a las 250.000 toneladas anuales, y sobre todo es la importancia que tiene tanto a nivel español, no sé si os dejo ver, a nivel español como a nivel europeo. A nivel español estamos en torno al 98% de la producción española, y a nivel europeo en torno a 36-37%. Galicia es, bueno, España, pero bueno, Galicia, que es donde está la producción de mejillón, viene siendo el segundo productor a nivel mundial detrás de China. La producción ya no os voy a decir nada, sabéis perfectamente cómo se cultiva. Y, digamos, las funciones del Intermar, como os comentaba antes, pues es dar cumplimiento a la legislación vigente en materia de calidad, tanto de las aguas, o el control de las aguas, como de los moluscos que se producen en ellas. A charla formaba parte do proxecto Ecomar, promovido pola Confraría de Pescadores de Rianxo e financiado polo Grupo de Acción Costeira Ría de Arousa, a Consellería do Medio Rural e do Mar e o Fondo Europeo da Pesca. Tempo agora para outras novas marítimas nun formato máis breve. A Consellería do Medio Rural e do Mar destina 12 millóns de euros ao sector acuícola. Esta liña de axudas, cofinanciadas polo Fondo Europeo da Pesca, ten por obxectivo financiar investimentos productivos en materia de acuicultura. Poderán ser beneficiarios as persoas físicas e xurídicas titulares de establecementos de cultivos mariños ou de establecementos en augas continentais inscritos no Rexistro de Centros de Acuicultura. Tamén as agrupacións ou comunidades de bens que teñan sede en Galicia e realicen a súa actividade na comunidade autónoma. As subvencións poderán destinarse a activos fixos materiais para a construción, ampliación, equipamento e modernización das instalacións, ou aqueles métodos de produción acuícola que contribúan a protexer e mellorar o ambiente e a conservación da natureza. Os interesados poden presentar as solicitudes no prazo dun mes. A Comisión Estratéxica do Proxecto Ribeira Atlántica 2015 mantivo unha xuntanza para afondar na súa evolución un ano despois da súa posta en marcha de xeito oficial. Na reunión tomaron parte representantes de Augas de Galicia, a Dirección Xeral de Conservación da Natureza, Portos de Galicia, Costas e o Instituto de Estudos do Territorio, así como tamén membros da Corporación Municipal. Todos eles forman parte desta comisión que ten como principal finalidade velar polo correcto cumprimento e avaliar a marcha do plan, cun orzamento total de máis de 7 millóns de euros, cofinanciado o 70% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional, cuxo proxecto contempla 8 actuacións estratéxicas dirixidas a transformar a fisionomía da cidade e das parroquias colindantes de aquí ao 2015. O proxecto pretende situar a capital do Barbanza a vanguarda turística de Galicia, baixo parámetros de rendibilidade, sustentabilidade económica, social e medioambiental. Tras a xuntanza, a Comisión Estratéxica realizou unha visita institucional ás obras do paseo marítimo terrestre do bordo litoral de Ribeira, que deron comezo esta semana. Pois ata aquí o noso tempo dedicado ao mar por esta semana. Deixámoslle coa exposición de maquetas de embarcacións que poderán visitar durante todo o mes no Club Náutico de Ribeira. Despedímonos lembrándolle que o vindeiro xoves teñen unha cita aquí en Canal Rías Baixas á mesma hora. Non nos fallen. Máis de 300 horas de traballo están detrás destas auténticas obras de arte que durante todo o mes poderán visitarse no Club Náutico de Ribeira. As 16 embarcacións que compoñen esta mostra constitúen tan só unha parte da colección de José Luis Lomba. Este mariñeiro, a pesar de estar xubilado, nunca abandonou a súa paixón pola mar, que plasma agora a través destas maquetas. Bueno, eu teño aínda na casa que doume a pinta, a niña, e máis teño destas, debo de ter 6 ou 8 arquiñas, pero todas son diferentes. Ahora, no outro día estuve en Portugal e un señor de un plano. Ese señor tenme dado varios planos. Hai un barca baixo cun plano del que me dá, porque é un señor que leva toda a vida non, a partir dos 45 anos é maquetista. Entonces, esas cousas, pois damas el, eu por esas cousas vou facendo. Pouquiño e pouco, e vamos tirando pouquiño e pouco, e vamos facendo estas cousas que me gustan. Tamén me gusta moito mar,
E aquí está meu fillo que tamén o pode dicir que me gusta o mar. O mar é unha cousa que sempre está diferente, non é como a terra que está igual. Bueno, cando crecen as patatas non están igual cando non crecen, pero vamos, o mar un día hai espuma, outro día hai vento, outro día rompe o mar, é unha cousa maravillosa o mar. Agora, a quen lle gusta, porque hai a quen non lle gusta. É as miñas cousas que teño, o sea, o mar é o meu, e gustame o mar. Fun mariñeiro, fun motorista, fun patrón, de todo. Anduve nunha nevera metido, anduve a navegar para criar fillos. Porque os fillos son 5, e hai que tiralos para diante. Uns estudiaron, outros non. Pero que non estudiou tamén lle den medios de vida para que foron unha persona. E iso é a miña vida, unha vida dun home que traballa como traballamos todos e todos queremos que os fillos vayan para diante. Esa é a miña historia son os barcos e os fillos. Lomba iniciouse na técnica de xeito autodidacta e con poucos utensilios. Co tempo foise profesionalizando grazas ao seu fillo que lle axudou a cumprir unha das súas ilusións. O meu reto era unha ilusión. E a ilusión fixame o meu fillo. De ter un barco e ir a navegar. O que agora xa vamos pouco, porque vamos da Guardia á Ribeira, e da Ribeira á Guardia, é o que hai. Pero xa viñemos de Barcelona os dous. O barco. Estou terminando a pinta, o sea, no, a pinta no, a niña de 3 velas, é unha vela desas que son, esa xa está terminada casi. Estou terminando. E agora deu-me por fazer jamelas, logo mañán igual me dá por fazer outra cousa, igual fa avión. Non os fixe na mellor fa avións, porque é unha cousa que me gusta. A min gusta me fazer. Claro, é unha cousa de tempo. Facendo gala da súa humildade, insiste en que as pezas non teñen moito arte ou estar elaboradas a man. Non son de moita arte porque son feitas a man. Eu, cando empecé, pois non tiña utensilios, gracias a meu fillo que me comprou uns cantos aparatos para que eu fora facendo, porque eu son pobre e entonces non me dá, hai que comprar torros, hai que comprar unhas cousas, hai que comprar colas, hai que comprar moitas cousas. Eu fui facendo pouco a pouco hasta hoxe, que ainda me quedaron 2 barcos na casa sin terminar. E agora, pois, un día pasouseme e dediquei-me a facer jamelas tamén. Esta é unha barca que se fai bastante ben, pero hai que facela. E así foi a miña historia, ir facendo cada ano, desde que me retirén, cada ano ia facendo 1, ou 2, ou 3, depende, se eran moi difíciles ou se eran moi fáciles. Pero foi collendo así planos e collendo cousas, e indolle pedindo a señora, dime, deixame isto, deixame aquilo, que non o teño, e con planos foise facendo as cousas. Uns con planos e outros, uns con fotos. Nada máis lonxe da realidade. Non teñen máis que achegarse ata o Náutico de Ribeira para comprobar por si mesmos a gran calidade deste traballo, saído das mans dun auténtico artesán que combina destreza e paciencia a partes iguais. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos ao 986 744 428.